Camiñar, correr e mesmo descansar no Paseo do Rato será máis doado e seguro co alumeado da zona. A idea é fabulosa porque pola noite non se ve absolutamente nada. A partir das 7 ou das 8 non se pode vir. Entón, bueno, pareceme unha boa idea. Xa o tiñan que haber feito fai moito tempo. O presidente da Deputación e a alcaldesa de Lugo supervisaron hoxe o inicio dos traballos que se prevé rematen no prazo dun ano. Ten unha inversión de 700.000 euros e que ten un plazo de execución de 12 meses. Non? Esperemos que estén rematadas incluso antes, agora están todos os permisos concedidos e eu creo que, creo que é unha boa noticia para Lugo e para os usuarios deste Paseo do Rato que levan moito tempo demandando esta actuación. Por fin hoxe se materializa unha realidade e por fin hoxe vamos ver como se inician eses 7 kilómetros de alumeado público, 7 kilómetros que unen a Tolda co Parque do Sagrado Corazón para dar maior seguridade e maior servicio aos cidadáns de Lugo. En lugares como este colocaránse 252 farois e 283 puntos de luz LED de intensidade variable. Mejor luces, ¿no? Por tema de seguridade? Sí, porque iremos máis tranquilos. Todos. Coches, bicis, peatones. O proxecto inclúe a colocación de 1.500 metros de biondas na estrada e 3 proxectores na rotonda do parque. Moito mellor para todos. Evitar accidentes e para todos os que paseamos por aquí tamén, que tamén levaríamos un susto se un coche se ven para baixo ou calquera cousa. A instalación levarase a cabo nun treito de 7 kilómetros entre a Avenida de Madrid e o Parque do Sagrado Corazón. Xa non haberá que buscar alternativas. Si está así un día oscuro, feo e tal, pois por Fontiñas, baixo a carretera de Madrid, collo outra zona, non? Pero si a iluminación aquí fai, pero moita falta, sí. O control e regulación da iluminación do paseo peonil realizarase mediante sistemas informáticos.